Os documentos da fundación da Academia, cando se estaba preparando a fundación da Academia, o papel relevante que tivo Curros na construcción da Academia. El presidía a Asociación Protectora da Academia e hai un dos documentos que é este, ¿no? Está firmado por Curros en La Habana, 1915. É dicir, que a Academia, hubo un intento de construir unha Academia xa no ano 1894, estuvo a punto de constituirse, pero fracasou. Iba a ser a presidenta doña Emilia Pardo Bazán, e fracasou. Eu creo que o propio Murguía algo tivo que ver para que fracasara, porque evidentemente unha Academia presidida por doña Emilia sería unha sucursal, pois, da Academia Española ou algo por el estilo. Pero vamos, é unha suposición miña. Posteriormente son os de La Habana que crean unha sociedade protectora, que son os que empezan a pensar nunha Real Academia Galega. Póñense en contacto con Murguía e inmediatamente pois empezan a mandar os primeiros cartos para que se reúnan, para que elixan a directiva, para que se eleccionaran os primeiros. Daremos conta que estamos falando aquí de xullo do 5. A primeira reunión todavía non oficial da Academia é no 5, en setembro do 5, e a primeira xa cando é aprobado no ano 1906 polo rei e polo ministro do rei, é aprobado os estatutos da Academia. A partir dese momento xa podemos decir que empeza a funcionar a Academia. Entón, isto é un dos oficios previos á constitución da Academia.